A que cheira, papá? Cheira raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Ola, benvidos a todas ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o Magazine Cultural A que cheira, papá. Hoxe é o primeiro programa, estamos aínda aprendendo como funciona todo isto, así que o primeiro programa tedes que ter un pouco de piedade de nós. No primeiro Tigre do Futuro temos connosco a nosa infiltrada no MI5, Violeta Pérez. Hola. A un señor moi elegante que se perdeu en Valdeorras, Philip Webb. Hola. E o noso experto en asuntos polacos, que é Darío MJ. Hola, bos días. Como é o primeiro programa, aínda non tedes moita idea de por que isto se chama O Tigre do Futuro que íbamos facer aquí, pois pensaba explicar un pouquiño de que vai ir o podcast. A nosa idea facer o podcast era aproveitar o que se non coñecedes a revista, pois o que a que cheira papá, todas esas historias que andan pululando e que moitas veces non atopan oco ou non atopamos como facerlle o formato, e aproveitar pois toda esta xente que facemos esta cousa online e tamén en formato podcast, e aproveitar tamén para que sexa divertido para vos. Entón, basicamente, polo Tigre do Futuro van a ir aparecendo xente un pouco random que andan por aquí pola revista e a contarnos historias. Hoxe temos a estos invitados fabulosos, especiais e iniciáticos para que nos conten historias. E nada, como vedes, que tal estades? Eu estou ben, non teño queixa. Todo ben que se pode estar. Claro, porque Violeta está no medio do apocalipsis. Sí, por iso digo todo ben que se pode estar no medio do apocalipse. Sí, de feito, pensábamos facer isto de xeito presencial, estamos facendo polas maxias dos internets internacionais, basicamente. Como o primeiro problema logístico que temos é basicamente que cal é a orde de contar a historias, pois descubrín ideei máis que descubrín un sistema para decidir cal vai ser a orde, que vai ser, vou facer unha pregunta random cada programa, e esa pregunta vai decidir a orde cronolóxica en función de, pois da vosa resposta. Hoxe aínda non sabedes, o público maravilloso que temos non sabe aínda de que íbamos falar, pero a que cheira papá e o Tigre do Futuro en particular sempre promovemos estilos de vida moi saudables, así que a pregunta de hoxe é: cal é o último día que comestes froita? Onte. Violeta comeza forte con onte. Philip? Eu tamén onte a noite comín unha rodalla de piña dunha lata. Pero onte a noite, vale, sí. E Darío? Eu comín peixe con limón, entón non sei se o limón é froita ou Non conta, tío, non conta. Que porcentaxe de limón ten peixe con limón? Pois non, entón non, creo que unha semana ou algo así. Mima, unha semana? A ver, é que froita tampouco compro moita. Mima, e Darío era o que quería facer cousas de cociña e tal. Que desastre. Vale, eu onte pola mañá. Así que vai empezar o noso experto en asuntos valdeorreses, Philip. A ver, que nos vas contar, Philip? Pois vou vos falar sobre o Tigre do Futuro. Pero non o coñecido podcast en dialecto galego, senón a conservación desa especie. O sea, o futuro do tigre, se vos parece. A conservación do futuro ou a conservación do tigre no futuro? Do tigre no futuro. Vale. Se vos parece. Hai algunha obxección? Alguén quere tirarse do podcast antes de que isto descarrile aínda máis? Por suposto que non, adiante. A ver, conta, Philip, conta. Vale, pois empezamos no ano 1938. Unha pregunta, que estaba pasando en España, por exemplo, no 1938? É pregunta trampa, non é? Non o é. Pois no 38 había un asuntiño con un tipo de ferrol que estaban decidindo. En Estados Unidos, por exemplo? No 38?
Non sei que pasaba no 38 en Estados Unidos, ainda non empezara a Segunda Guerra Mundial. Bueno, non sabedes nada. E supoño que tampouco sabedes o que estaba pasando en Taxikistán no 38. Pois, se non sabemos o que pasaba en Estados Unidos, non che quero dicir en Taxikistán. Que vai sistema educativo que tedes aquí. Pois vou vos dizer a cousa máis interesante que pasou en Taxikistán no 38. Dous militares rusos, que se chamaban Fyodor e Dmitri, supoño, deambulaban por un leito fluvial seco. Ian montados a cabalo e atacounos un tigre. E non me consta se sobreviveron. Home, non sabes nin os nomes, como vas a ver se sobreviviron? Eu dixen os nomes. Sí, pero foron nomes xenéricos de xogo de rol, Bueno, en fin. Creo que sobreviveron ao ataque para contar a historia, porque decidiron chamar esta zona Tigrovaya Balka, que quere decir leito fluvial seco do Tigre. E Tigrovaya Balka foi a primeira reserva natural oficialmente designada en Taxikistán. Pero hai un A pequeno primeira problema. reserva natural. Reserva natural, o leito fluvial seco do Tigre. Pero hai un pequeno problema. Non hai tigres, xa non hai tigres. De feito, non se ve ningún tigre do Caspio, que é esa variedade de tigre, non se ve ningún tigre do Caspio en leito fluvial seco do Tigre dende 1953. Dende o 38 ata o 53 debeu haber tigres, non? Algún habería, sí. Polo menos un que intentou matar aos nosos protagonistas malfadados. Claro. A ver, se eran rusos, seguramente sobreviviron. Son xente dura. Ou imaginaron todo o ataque como unha especie de ilusión óptica do vodka. Ou sexa, pensas que o mellor imaginaron que o nome do leito fluvial seco do Tigre pode ser unha gran mentira? Home, parece moita casualidade que despois desaparecesen todos os tigres de súpeto. Pois non o pensara, pero podería cambiar. O mellor o Tigre do Caspio xa máis existiu. Non sei. En vez do tigre do futuro é o tigre imaginado. Bueno, segundo os autodenominados científicos, o tigre do Caspio vivía no bosque Tugay. E os Tugay é un tipo de ecosistema, son bosques lineais que seguen os cursos dos ríos e arroios en terreos áridos, como este leito fluvial seco do Tigre, un bosque Tugay, teñen unha extensión de entre uns centenares de metros e uns kilómetros a cada lado destes ríos que van polo deserto. Estas son zonas moi útiles para a agricultura e os rusos ían expandindo as súas zonas agrícolas ao longo dos séculos XIX e XX. E entraron bastante en conflicto cos tigres do Caspio, que ían fuxindo a zonas cada vez máis montañosas para, onde tiñen máis posibilidades de sobrevivir até a súa desaparición. Esta é unha traxedia por moitos motivos, entre eles a importancia dos tigres na cultura local. Por exemplo, o pene dun tigre pode utilizarse na medicina tradicional. Entón, se ti matas un tigre, sabedes canto diñeiro che poden dar por non somente polo pene, por todo. Eu que iba a preguntar, canto costa o pene de tigre? Eso sí que era unha pregunta específica, O pene non o sei, pero o que che podo dicer é que se ti vas ao zoolóxico de Vigo e matas un tigre e atopas alguén que cho compre, vai che dar entre 35.000 e 50.000 dólares. Bueno, rapaces, voume a matar tigres. Teño que coller un tren a Vigo, é moi rápido. Teño aquí un coitelo. De feito, no 2010, o noso amigo Vladimir Putin recibiu emisarios de 13 países que constitúen a zona bioxeográfica natural do Tigre para facer un borrador dun plan internacional de conservación. Un dos emisarios, como decía, que o obxectivo do Foro Internacional dos Tigres
era facer que o tigre valga máis vivo que morto. Que guai. Que guai esa idea. Para reducir a idea da caza como unha lógica máis de mercado, non? En vez de... Claro, en vez de protexelo como de maneira abstracta, senón impedir, por exemplo, de eliminar todos os vías de mercado que teñan para vendelo, para impedir esa caza de maneira indirecta. Claro, porque non hai, obviamente non somente hai tigres nesa, bueno, xa non hai na zona de Asia Central, de onde Taxikistán hai en... Sí, porque preguntaches que pasaba en Taquillistán, pero non contaches onde está Taquillistán, eh? Eu agardo que non se entere Tiger King de isto que dice. Taxikistán é o país que fai fronteira con Afganistán ao norte. Polo norte. Polo norte, sí. De feito, o leito fluvial seco do Tigre se atopa máis ou menos na fronteira con Afganistán. Pero entón é unha zona super montañosa, porque xa Afganistán é super montañoso antes de chegar a tundra siberiana, vaya. Ali xa non é tan montañosa porque creo que a fronteira está máis ou menos onde termina hacia a zona de alta montaña. Estou aquí desnudo mediante o público. Estou aquí mirando un globo terráqueo que teño porque tamén non manexo as fronteiras de Taquillistán tan... É que non o podo ver. Hai fronteira con Uzbekistán. Taxikistán antes era da República Socialista Soviética de Uzbekistán. Estaba integrada, non era un país independente durante a URSS. Ata, o sea, unha República Soviética de pleno dereito foi en 1929. Ata ese momento era... Ata 1929 formaba parte de Uzbekistán como República... De Uzbekistán. Sí, de Uzbekistán, sí. E máis Uzbekistán tiña bastante importancia estratégica dentro da URSS. Sí. O sea, que era un país bastante importante. Sí, perdón, estábamos falando de tigres. Sí, bueno, como decía, hai tigres en toda Asia. Sabedes cales son as outras especies existentes de tigre? O máis famoso é o tigre de Bengala, non é? Sí, o tigre de Bengala. E tamén temos o tigre siberiano, o tigre de Sumatra, o tigre malayo e o tigre de Indochina. Non hai un tigre que vive nas illas xa do sureste asiático que está dentro dunha das illas, non sei se de Indonesia. Sí, o tigre de Sumatra. Sumatra é unha illa que forma parte de Indonesia. Eso é. Había un lobo que chamábase tigre de Tasmania, pero xa está extinto, entón... E vivía en Tasmania, claro. Sí. É de onde sai a lenda, bueno, o debuxo animado do tigre de Tasmania. Bueno, pero tamén é outra especie, non chamábase tigre, pero non era da mesma especie. Non era un tigre, non era un tigre. É común referirse ao xaguar como un tigre, pero en realidade é outra especie. Que guai, esa idea de que o tigre é como a denominación xenérica que lle dan os felinos en moitas partes do mundo, pero en realidade é bastante máis específico como especie biolóxica, vaya. Apunte filolóxico, gracias. Pois, no 2009, o equipo do biólogo estadounidense Carlos Driscoll estaba investigando a taxonomía do tigre do Caspio, o que se extinguiu. Bueno, unha cousa, o nome Carlos Driscoll pareceme interesante, porque pola inmigración latina é moi común en Estados Unidos que haxa xente como Mary Ramirez ou Donald Gutierrez, pero ter o un nome de pila de Carlos e logo apelido en inglés é un pouco menos común, pero bueno. Carlos Driscoll e os seus amiguiños estaban utilizando ADN das mitocondrias de varios exemplares de tigre do Caspio conservados en diferentes museos de Azerbaixán, Kazakistán e Rusia. Antes, até hai unhas décadas, as técnicas para establecer a taxonomía dos animais pois dependían da súa cor, o tamaño dos osos, a longura da pelaxe, ese tipo de cousas. Pero, dende logo, a utilización do ADN é unha técnica máis avanzada e resulta que a xenética do tigre do Caspio
e a xenética do tigre siberiano son casi idénticas, con apenas un nucleótido de diverxencia. É dicir, no 2009, máis ou menos, descubriron que o tigre do Caspio e o tigre siberiano son a mesma especie. Anda. Facendo diferentes modelos de posibles migracións, determinaron que hai aproximadamente 10.000 anos, uns tigres siberianos migraron dende as zonas de bosque e taiga cerca do río Amur, que fai fronteira entre Rusia e China, migraron dende ali até Asia Central, nun corredor entre o Himalaya e o deserto de Gobi, que máis tarde se transformaría na famosa ruta da seda, prácticamente polo mesmo camiño que máis tarde os seres humanos usarían para ese traxecto. Pero hai Parece 10.000 que anos. algúns destes tigres volveron dende Asia Central, creando así como intercambios xenéticos ao longo do continente. Pero ao longo do continente miles de kilómetros, tío. Que pasada. Sí, porque o tigre do Caspio, como xa dixen, vivía nestes tugai, que son bosques lineais, con centenares ou miles de kilómetros de deserto entre eles. E eran capaces de facer migracións entre estes bosques, pasando polo deserto, pasando fame, pasando sede, realmente animais moi duros. Claro, non é tanto que fosen animais migratorios per se, senón que o seu hábitat era moi grande porque estaba moi separado entre sí as diferentes zonas habitables. Claro, e non sei exactamente cal sería o motivo das migracións, pero como son animais que necesitan un territorio moi grande e necesitan unha gran poboación de animais para comer, supoño que cando a poboación crecía demasiado, pois producíase a necesidade de que algúns migrasen. Supoño que sería por ese motivo. Claro, e como non descubriron a diferencia entre os... Non había debuxos ou non había algún tipo de... non sei, de declaracións de xente que o vía que pudiese dicir, sí, é exactamente igual que outros tigres que hai noutra zona. Pois o que pasa é que o tigre do Caspio non, como dixen, ten unha pequena diferenza xenética fronte ao tigre siberiano, que nun sentido, dende o punto de vista do ADN, non é suficiente para que se consideren especies distintas, pero sí que é suficiente para producir unhas diferenzas visibles de color e da longura da pelaxe. Entón, nese sentido, sí que por ese motivo considerábanse especies distintas e son variedades distintas dunha mesma especie. Claro, que para a xente eran tigres moi diferentes, pero en realidade no ADN non tanto, vai. Claro, un pouco como... podemos pensar un pouco pola mesma época, de principios do século, de as pseudociencias que consideraban as diferentes, entre comillas, razas de seres humanos, diferentes sí. especies, cando non o son, a pesar de diferenzas físicas visiblemente importantes. Sí, son moi míticos eses diagramas da Unión Soviética de como recoñecer a diferentes ciudadanos da Unión Soviética. Parecían cara de armenio, cara de polaco, cara de... E era como, ok, non, son caras de persoas aleatorias, claramente. Vale, pois o feito, a cousa boa de todo isto é que se o tigre siberiano é a mesma especie que o tigre do Caspio, significa que é perfecto para reintroducirse na Asia Central, nese ecosistema, porque realmente é o mesmo tigre que antes vivía naturalmente nesa zona. É un estudo do 2017 identifica o delta do río Ili, que desemboca no lago Balkhash, que é o 15º lago máis grande do mundo, no este de Kazajistán. Este delta como unha zona propicia para esta reintroducción. É unha área de máis ou menos 7.000 kilómetros cadrados.
O principal obstáculo á reintroducción do tigre é o uso intensivo da auga no alto río Ili, na provincia china de Xinjiang, que ao longo prazo podería provocar a baixada do nivel do río, a desaparición do bosque Tugai e a salificación do lago Bukash. Entón, o tigre do futuro depende da capacidade da diplomacia de Kazajistán para pactar un uso responsable e sostible da auga con China. En resumo, o tigre do futuro depende de Borat. Sí, de feito, o sea, todo de facer un podcast chamado Tigre do Futuro é a nosa maneira de facer proselitismo para o corpo diplomático de Turkmenistán e forzar a que compacten con China, básicamente. No, que guai, o sea, o que me mola desta historia, por unha parte, a idea de que o Tigre do Futuro estivo esperando no Himalaya agazapao a que volven a reintroducir e que en realidad tenían que facer mazo de presión contra os encoros chinos para poder volver baixar río abaixo. O sea, que vexo hai unha historia épica estilo Mulan, pero con tigres comendo chinos, básicamente. O tigre do futuro é o tigre soviético. O tigre que baixa da taiga. A min o que me encanta da historia é o dos polimorfismos, non? Aí no meu ámbito, que a min encántame como pensamos que dúas persoas son moi diferentes ou dúas razas son absolutamente distintas e despois resulta que a nivel de ADN a diferencia é un polimorfismo nun nucleótido. E a min gústame moito iso. De feito, así como dato curioso que non ten nada que ver, viuse que en Galicia, que pensamos que somos os máis celtas de todos, onde hai maior proporción de xenomas que son moi semellantes ao norte de África, a xenomas marroquíes. E históricamente ten sentido, claro. A noticia de Galiciencia sobre iso é super interesante, está moi ben explicado, ademais. Sí. Facemos aquí proselitismo tamén de Galiciencia, se non o coñecedes, entrade a culturizarvos científicamente en galego. Ben, pois acabada aí xa a historia do tigre do futuro, pasamos á seguinte, que comer a froita hai menos tempo, fora aquí a compañeira corresponsal en Londres, así que lle toca aquí a Violeta. Que nos vas a contar hoxe? Pois mira, Guille, eu vou falar do minimalismo. De esta absoluta moda, boom, tendencia que apareceu aí nos últimos meses, bueno, nos últimos anos en xeral, que non é nada novo, pero que é unha especie de moda. Entón, bueno, eu principalmente o que quería compartir é unha teoría da conspiración que... Perfecto. Blanca, por favor, sí. Que evidentemente outra das modas de 2020, non? Entón, é unha teoría da conspiración que inventei nesta última semana e dixen, bueno, pois por que non compartila sen ningún tipo de fundamento, nin respaldo científico, nin de evidencia de nada. Sobre todo despois de falar ben de Galiciencia xa nos podemos permitir polo menos unha teoría da conspiración. E despois de todos esos datos precisos que deu Philip, eu vou falar de cousas sen ningún tipo de fundamento para compensar. Entón, bueno, evidentemente supoño que a maioría da xente saberá o que o minimalismo, ou polo menos a concepción de minimalismo que están defendendo todas estas persoas, influencers, etc. Pero vou facer unha moi fundamentada definición da Wikipedia, que di: o término minimalismo no seu ámbito máis xeral é a tendencia a reducir ao esencial, a eliminar os elementos sobrantes. E a frase que mellor resume a filosofía minimalista é a famosa menos é máis, que se atribúe a un arquitecto modernista que se chama Van der Rohe. Se pronuncia como se pronuncie. Total, que está a correr? Que hai unha tendencia a isto de vivir de maneira consciente, vivir de maneira intencional, non vivir en piloto automático, que é unha cousa maravillosa, que eu, dende o meu ámbito, é algo que axuda moitísimo a nivel de saúde mental. Pois ter un propósito, ter unha intencionalidade nas cousas que fas, en todos os ámbitos da túa vida. Entón, nese contexto, pois aparece o mindfulness, a meditación,
o renacemento do yoga e de todas estes tipos de prácticas que axudan a que a persoa estea máis conectada co seu medio e en lugar de estar nun bucle de traballo casa sen ningún tipo de foco no que está a ocorrer, pois poñer máis atención ás cousas que un ou unha fai no día a día. Entón, en contexto de todo isto, aparecen unha serie de persoas destes pseudogurús que empezan a defender que unha das cousas que está impedindo que nos teñamos esa conexión coa nosa vida son os obxectos materiais. Entón, que ocorre? Que moitas persoas teñen a casa inundada de pertenzas que non teñen ningún tipo de uso no seu día a día, que o único que fan é ocupar espacio. Entón, esta é a parte visible de toda esta corrente de todo o que ocupa espacio na túa vida e non ten ningún tipo de valor para ti ou para o teu propósito ou para os teus principios ou os teus ideais, debería marchar da túa vida. Que no seu fundamento é algo maravilloso. A min pareceme pois moi congruente, moi útil e moi, unha cousa moi positiva para, unha vez máis, para a saúde mental e para o teu benestar en xeral. Entón, apareceu, e aquí empeza a miña elaboración da teoría da conspiración. Así, ata agora non estaba vendo nada que nos pudiese pechar o FBI ou isto, sabes? Exacto, ata agora todo estupendo. Que ocorre? Que non sei se sabedes que hai un documental en Netflix que se chama Os Minimalistas. Entón, eu dixen, voume enterar porque é un principio que a min mólame moito, que eu moitas veces cando falo con usuarios, pois invítolles a desfacerse de cousas de amizades, de relacións, de pertenzas que non lles aportan nada, porque é unha maneira de prestar máis atención e máis tempo ao que sí que che aporta algo, non? Entón, dixen, veña, vou ver este documental a ver esta moda do minimalismo que me pode aportar. Entón, primeira alerta. Eu cando vexo... Red flag. Cando vexo unha persoa que empeza o seu discurso, e, por exemplo, os TED Talks, calquera tipo de speech, con un pasado traumático e unha historia de superación, digo, alerta lavado de cerebro. Porque, Alerta evidentemente... Eu empecé a miña parte cunha historia traumática duns soldaditos rusos que sofreron un ataque de tigre. E creo que o tigre vai superar a súa extinción actual. Penso que, segundo ti, estou lavando vos a cabeza. A verdade, síntome super lavado de cabeza, síntome moi lavado. Non digo nada, pero creo que sí. Alabado sea o tigre. Alabado tigre. Exacto. Pois, xa temos un profeta entre nós, non digo nada máis. Este truco raro salvará os teus tigres. As 5 cousas que o goberno non quere que saibas acerca da salvación do tigre. En fin, que, na miña opinión, cando isto ocorre, a persoa está intentando entrar na túa opinión dende o emocional, porque é moito máis sinxelo convencer as persoas de maneira inconsciente, digamos, cun impacto emocional moi forte, que convencer directamente dende feitos puros. É dicir, se a ti alguén dunha corrente ideolóxica distinta ven e expón uns feitos obxectivamente, eu creo que é máis difícil que ti aceptes esos feitos se non é algo co que ti te relacionas, que se entren dende o emocional. Entón, aparte dende a perspectiva narratolóxica, por decirlo así, o tipo conta unha historia que ti inconscientemente xa coñeces, en plan, colócase nunha postura na que ti xa tes que apoialo porque escoitaches 1000 historias ou consumiches 1000 historias previamente na que esa era a persoa que tiñas que apoiar. Entón, de maneira inconsciente xa se coloca como o bo da historia e o que vai superar as dificultades que se lle enfrenta. Exacto, é o héroe. E, dende aí, tamén hai un punto de identificación. Ti estás a identificar coa persoa que fala porque dis, claro, eu tiven este problema e hai esperanza. Porque, todas pasamos por situacións difíciles. Sí, entón, creo que hai primeira red flag. Entón, aparecen 2 individuos
falando bueno, das súas nais alcohólicas, de como medraron moi pobres, entraron nesa roda, no? na rat race, esta que lle chaman, na roda de consumir, producir, traballar horas longuísimas para poder permitirse ter moitísimas cousas, bla, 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 e como acabaron queimados, non lles cheaba nada. Bueno, unha historia pois moi lacrimóxena, non? E como, despois diso, decidiron despoxarse de todas as súas pertenzas, abandonar todo e agora aparecen cunha camiseta de algodón básica e cuns vaqueiros. E entón, pois, bueno, Hola, fundei Facebook. exacto, ¿Quieres ser tu propio jefe? de a pie, son de a pie. Bueno, total, que primeiro red flag, pero dixen, bueno, imos ver que pasa. E despois o que ocorría é que hai, non vos estou exagerando, un 20% das imaxes do documental, mentres eles están falando das súas historias de superación, do seu modelo, do minimalismo, de todos os beneficios que pode traer, un montón de imaxes de envíos de paquetes de Amazon, pero imaxes para as cales, para empregar esas imaxes ti tes que pagar uns dereitos de imaxe, ti tes que acordar con Amazon que as vas a empregar. Como pode ser que un documental promovendo o contrario de Amazon teña dereito a empregar todas esas imaxes oficiais, aparte monísimas, cuns puntos, unha fotografía estupenda, xente guapísima recibindo os paquetes. Eu dicía, pero como pode ser que esta xente conseguira esa licencia? Entón empecé a pensar, cal é o propósito de Amazon detrás de que se estea promovendo o minimalismo, porque non ten ningún sentido. Que me digas que son 10 minutos de vídeo cunha caixa de Amazon, ok, pero que é pois o mellor un 25% do documental. Podedes velo vos mesmos. Xa, pero é que ten interese, quer dicir que non é casualidade, que Exacto. propositadamente aceptaron a sair aí, claro. Exacto. Entón, púxenme a pensar e dixen, a ver, que están estas persoas promovendo? Estas persoas están promovendo, porque despois, bueno, ao final do documental, que non é ningún tipo de spoiler porque é unha auténtica tontería, están propoñendo un destes retos. Non nos spoilees un documental, sabes? Retos de 30 días. Entón, o reto é que cada día te desfagas dunha posesión, o día número 2 desfaste de 2, o día número 3 de 3. Entón, é unha cousa que está moi ben, pero creo que estas persoas están defendendo que ti fagas iso sen ningún tipo de cambio na túa mentalidade, en ningún tipo de cambio no propósito que hai detrás e no teu estilo de vida. Entón, que ocorre? Que nunha sociedade post-capitalista, tardo-capitalista e post-consumista, a maioría de xente ten todo o que necesita. Eu penso o típico de que tes que facer un regalo de cumpleanos e dis, tal, a cual, non sei que, ideas, e a outra persoa xa o ten todo, non? Entón, Sí. cal é o seguinte paso que o consumismo e o capitalismo teñen que dar despois diso? Pois que ti lle empaquetes todas as túas que as tires, basicamente, porque esa é outra parte, que tires todas as túas pertenzas para que despois teñas que volver a mercalas porque o teu modelo mental e o teu estilo de vida non cambiaron no seu fundamento. É dicir, ti fas un cambio superficial sen cambiar a raíz o problema e a dinámica vital que che levou a ter esa cantidade de obxectos na túa vida, pero como despois non cambias a mentalidade, pois evidentemente necesitas eses obxetos e volverás a mercalos nun futuro. Entón, esta é a miña teoría da conspiración. É un cambio un pouco a curto prazo, porque só son 30 días e despois desos 30 días, non sei, que faz? Pois pedirlle cousas a Amazon outra vez. É que ese é o truco, exactamente. A ver, aquí eles o que din é que claro, que ti unha vez comezas non podes parar, porque daste conta do beneficio que está tendo todo iso na túa vida. Entón, pois, é unha cousa que non podes parar, que é adictiva. Eu opino que sí que pode ser, porque eu, cando viñen para aquí, para Reino Unido, viñen cunha maleta. Entón, pois, sí que notaba que a falta de todas esas cousas que estaban no medio e que levara acumuladas durante un tempo, pois, sentábame xenial. E entón, pois, deixei de mercalas, pero non fixen ese cambio, deixei de quedar con persoas que non me aportaban nada, deixei de facer cousas por facelas, deixei de, sabes? É dicir, é un cambio de mentalidade que ten que acompañar a todos eses cambios de obxectos físicos e materiais. Pero é do que se aproveitan, non? O sea, aproveítanse de que hai unha necesidade real que creo que máis ou menos todos percibimos, de esa sensación de ruido constante, de incapacidade de manexar unha pluralidade de
propiedades que ti tes e de relacións que mantés. Sí. E ante esa incapacidade de manter todo xirando, eses malabares, din, no, pues quita pelotas deses malabares e serás máis feliz. E aproveitanse de que eso é unha necesidade real ou un instinto que temos real de que eso nos pode axudar e o levan polo lado material, puramente material, como non, o que che sobran son libros na casa. Tira libros e cando vexas os estantes vacíos sentiraste mellor. E no fondo non ten máis percorrido que eso. O curioso é que todo isto en xeral eu creo que ven dos Estados Unidos de América, é un pouco curioso o tema de sustrato religioso que ten iso de felicidade inmaterial, non ligado ao mundo material, cando realmente a sociedade máis materialista de todas é que basease sempre este discurso en dicir, ti non podes vivir sen isto, pero logo poden dicir, tes que ter isto, tes que ter lo outro. Sí, de American Dream, é dicir, o a que ti aspiras é a ter a casa máis grande, a ter a piscina máis grande, a ter, sabes? Quero dicir, non están cambiando o fundamento de esas presións que están recibindo todas as persoas no seu día a día dende os medios de comunicación, dende as redes sociais, os influencers e todas as cousas gratis que lles mandan para que ti teñas esa necesidade percibida de que necesitas esas cousas na túa vida. É dicir, non estás cambiando o sistema e estás baleirando a casa de peña, pero sen cambiar a dinámica que levou a chear esa casa de cousas. Entón, eu creo que hai un interese de que ti teñas unha casa baleira con todas as posibilidades do mundo de cheala de cousas despois. Entón é o post-consumismo, é unha cousa, pois, bueno, que creo que... Aparte chega dende moitos sitios, porque cousas que poderían parecer máis inocuas levan un pouco este mesmo camiño, non? Todo o tema este que cando estabas contando pensaba todo o tempo en Marie Kondo e o rollo este de ordenar a túa casa. É o mesmo. E o mesmo, só que dende unha perspectiva puramente como de interiorismo o sea, arquitectura de interiores, sabes? Como que todo o luxo é ter oco na casa. Exacto, a mima. estética. Tamén hai unha estética ligada a isto e hai moita xente que pensa que o minimalismo é esa estética, entón, pois, aí pasas a facer ese estilo de vida baseándote nas cousas que tens que comprar, en como tens que pintar a casa, como tens que decorar, etc. Vestir do Decathlon en vez de facer deportes. Exacto. Sí. Despois, outra cousa que quería comentar é que eles, digo eles porque son estes dos señores, os cabezas, digamos, deste movimento, tal e como o estou representando. Defenden que é moi sostible e que é moi ecolóxico. Entón, que ocorre? Que aquí hai dúas cousas perigosas. A primeira é, ti cando tiras as túas cousas, que estás facendo con elas? Xa, mandalas ao basurero. Exacto. Exactamente. Estás atopando unha segunda utilidade para esas cousas. Eu, cando tiro unha camiseta, o primeiro que fago é chamar as miñas amigas que veñan á miña casa e a ver se algunha lles mola. Ou... Violeta, heroína! Bueno, non, pero ese tipo de cousas. Non estou falando de que eu faga as cousas perfectamente. Estou falando de como isto se está vendendo dende un falso ecoloxismo. Sí. E a outra cousa é, ti cando levas as cousas, porque despois din, bueno, podes doalas a unha tenda de unha charity shop que lle chaman no mundo anglosaxón. Sí, que é moi habitual no Reino Unido, é moi habitual. En cambio aquí como que non existe tanto. Bueno, pois ti levas todas esas cousas, pero despois de todo o que levas hai un 20% que van conseguir vender, porque se ti non as queres, non hai moitas probabilidades de que outra persoa. Entón, o que debería ocorrer é que ti busques un propósito novo para esas cosas, que empregues esas teas para facer outra cousa, e o mellor que atopes directamente un sitio ou unha persoa que lle pode valer, sabes? Entón, bueno, creo que hai un risco moi importante de empaquetar as cousas que non che molan a unha persoa que non se pode permitir o privilexio, esta é a terceira parte, o privilexio de desfacerse de cousas materiais porque non ten cousas materiais suficientes para vivir no seu día a día. Entón, estás, digamos, empaquetando o teu estrés, a túa acumulación de cousas a unha persoa menos privilexiada que a ti. E creo que esa é a terceira parte deste movimento, que podes facelo cando tes a fortuna e o privilexio de poder permitirte ter o tempo para facer isto, tirar cousas porque tes demasiadas cousas e pensar en máis alá do soño americano. Entón, sí, por exemplo, estábamos falando un pouco como dende a perspectiva esta de Netflix e americana de todo o asunto, mas tamén penso que ten, o sea, que permea cara a outras propostas ideolóxicas ou outras maneiras. Por exemplo, cando falabas do privilexio, estaba pensando
en toda a lógica esta nociva tamén, no fondo, de unha perspectiva privilexiada que hai detrás da idea do feísmo en Galicia. Este tema de, non, é que feo, como destruen o patrimonio, como se cargan este hórreo, como que ridículo poñer un somier de peche dunha finca. E sendo certo que en moitas ocasións non son respostas ideais a problemas de como organizar as cousas ou de como materializalas, hai moito de discurso de privilexio, de como, non, é que non tendes os materiais adecuados para facer isto, ou non estades empregando isto dende a miña proposta estética de como me gustaría. E hai unha perspectiva moi privilexiada, moi de idealismo de como debería ser o rural a través desa escolla de materiais dende o fondo, de como, tedes que eliminar esas cousas e seguir empregando estas que eu vos digo, sabes? Exacto. Tamén creo que hai moito presentismo respecto de moitas das críticas ao feísmo en Galicia, na Galicia rural, porque creo que moitas veces son críticas que veñen de xeracións máis novas, que quizáis esquecemos que moitas destas adaptacións, cousas que consideramos feas nas casas, pois son cousas que fixeron persoas que se criaron na posguerra, cando non había acceso a moitos materiais e que se criaron nun ambiente en que tiñas que ser moi práctico para sobrevivir. E tamén creo que ignora o feito de que durante os anos 60 os que realmente promoveron este urbanismo ou a arquitectura salvaxe foron precisamente os concellos franquistas. Non era algo que somente facían as persoas en contra do que quería o Estado. Era directamente unha forma antiestética de construir que se promovía dende o goberno, dende os concellos locais. Sí, exactamente esa cuestión, non? Como que sempre vive nun equilibrio extraño, porque sempre é unha crítica a unha cousa que evidentemente é fea, quer dicir, a ninguén lle gusta os hórreos estes Frankenstein feitos a tres golpes. A cousa é que a maneira de facelo é esencialmente práctica e é exactamente a mesma lógica que había detrás do que consideramos hórreo tradicional, que era en plan, mira, teño aquí pedras e é literalmente a cousa máis barata a que podo acceder e por eso construo con isto. Entón, sí que ten certo sentido promover unha maneira conservadora de decir, vamos a manter certas lógicas arquitectónicas, vamos a manter certo uniformismo, pero que non se pode facer unha crítica dende fora de, é que estáis tomando malas decisións. Non, mira, é que non é que estamos tomando malas decisións, é que nós temos que tomar decisións porque temos que ter isto agora e non podemos esperar a que sexa todo... Exacto, optimización de recursos. Ligando co que estábamos dicindo, isto de o minimalismo, o evitar o gasto, os desperdicios, o non tirar nada, todas estas cousas, hai moita xente que vai a ese ámbito pola estética, por ter todos os tarros exactamente iguais, con todas as cousas que mercas a granel para non tirar plásticos. Sí. Cando ti podes mercar unha marmelada e despois reciclar o bote. Quero dicir, a min iso paréceme o minimalismo real, o facer o que podes coas cousas que xa tes, non mercar cousas que realmente vayan durar, senón mercar o teu armario, ou mercar as túas pertenzas, é dicir, que cousas podo optimizar, que podo facer con isto. Totalmente, en vez de toda esa mística do momento catártico de tirar todo, sabes? Entón, o que eu quería presentar é o perigo de estas correntes que cambian o superficial sen cambiar a dinámica e a raíz que levou a ese problema no primeiro lugar. E compartir con todas a miña teoría da conspiración de Amazon. Todas as modas poden ser rastrexadas ata Amazon, pobre Jeff Bezos. Exacto. Ben, pois, home, derivámonos un pouco dende o principio, dimos unha viaxe por Xapón con Marie Kondo e volvimos ata Santa Comba co feísmo. Pero penso que falamos bastante do minimalismo e xa vamos bastante fora de tempo, así que quizás podemos poñer o broche final ao primeiro programa do Tigre do Futuro, como vedes? Sí. Sí, perfecto. Moi minimalista. En vez das 3 historias que planteábamos, o 2, porque claro, é que somos minimalistas. Exacto. E que queremos eliminar todo o super. O que non aporta.
Darío non aporta. Pobre. Pois nada, moitas grazas a todos os cheirers que participastedes, dende Fili, Violeta e Darío. Eu son Guillermo. Este foi o primeiro O Tigre do Futuro. Se vos gusta, podedes suscribirvos nas diferentes redes onde subamos este podcast. E se non coñecedes a Que Cheira Papá, tamén podes visitar a web ou seguirnos por redes sociais. E máis nada, un saúdo, adeus. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver.